Está con nós Begoña Sanjurjo, concelleira de Cultura do Concello de Ribadeo. Hola, que tal? Gracias. Bueno, creo que eres a persona que máis veces vestiu de indiana este ano, non? Porque xa te vimos por aí. Sí. Bueno, non me costa moito, é unha festa que me gusta moito e bueno, a verdade é que cando me chaman para unha entrevista de indiano sempre les pregunto, teño que ir indiana? Hoy non viña con esta camiseta e dicen, vou pescar un sombreiro por aí ao mau. Pero bueno, a camiseta super bonita, moi adecuada coa temática. Claro, sí. Bueno, contanos, Begoña, este ano tedes unha programación especialmente extensa e coidada. Como... Sí, bueno, que o Ribadeo indiano ten que seguir medrando en calidade. Entonces, bueno, queremos que haxa cada vez cousas para máis xente, máis diferentes, por decirlo así, distintos tipos. Dirixidesvos a todos os públicos, desde os máis pequeniños hasta os máis maiores. Este ano, unha das cousas que, bueno, é que tiña un especial interese en que houbera algo para nenos diferente, porque ás veces pasan desapercibidos. O Ribadeo indiano é unha festa que a mí me gusta moito, que é moi familiar, de pandillas, o sea, vou disfrutar a todo o mundo. Pero tamén é bonito que teña ese puntín ou esa cousa especial para cada un da familia. E os pequenos, pues bueno, este ano sacamos o libro dos bolechas. Como foi lanzar esa iniciativa? Porque desde logo é super curiosa, un éxito. Elaborada, Eu levo meses detrás do libro, mirando tal, despois parecía que a cousa iba... Parece que cois con moitísimo tempo, de repente os últimos días todo de correr, como dicindo socorro, como non chegue, dame algo. Pero bueno, ben, eu creo que o libro quedou moi bonito, Suso Cubeiro, bueno, xa fixo cantos infinitos libros de os bolechas, pero bueno, eu quería que houbera unha imaxe real, entón na última parte hai imaxes, fotos reales onde os bolechas van a distintas edificacións indianas. Quería que os nenos superan os que son os indianos, porque o Ribadeo indiano para eles é unha festa, para nosotros é un evento cultural e histórico que ten un certo pouso, pero para os nenos é unha festa. Eu quería que supera que son os indianos. A orixe, claro. Que supera de onde sae. Entón, tiña interese en que fora, na última páxina, que houbera algo específico con nombres propios. Entón, aí van 4 indianos e vai unha indiana, porque sempre falamos dos indianos en masculino, pero as mulleres estaban aí tamén, evidentemente. E quen queira mercar ese libro, onde o pode atopar? Pois agora mesmo na oficina de turismo e na biblioteca. Moi ben. Contanos, canto levades preparando o Ribadeo indiano? Contábanos, Dani, que xa desde outubro, novembro... Sí, un montón de meses, sí. Pasa que porque, bueno, vas facendo cousiñas, agora vamos perfilar isto, despois aquelo. O que decía Dani dos grupos musicais hai que collos con moito tempo. Claro. Hai que... Eu tiña tamén, por exemplo, o dedicas a Ramón González, estar Celia preparando o libro. Eu quería que se presentara no Ribadeo indiano, buscar documental, bueno... Son moitas pequenas cousas e despois esta última semana que é unha locura, pero xa son outro tipo de logísticas. Pois decoracións e hortensias e tal, é un equipo moi grande de persoas. Empezamos un grupo pequeno e vamos incorporando, según vamos dando pasos, pois agora estamos con isto, despois con aquilo. Ao final somos un montón de xente traballando para o evento. E que imos poder atopar na programación da 10ª edición? Pois mira, a ver, hoi o pregón, donde Martín Fernández Vizoso nos dará aí unhas pinceladas sobre a filantropía e sobre Ramón González, e música para empezar, que do Coro Sagrado Corazón, que vai a poñernos música daqui e música dalo, porque o Ribadeo indiano é unha unión de dúas culturas. E despois baixaremos ao porto, como sempre, a buscar os indianos. Aí eu teño unha cousa coa vestimenta, que sempre dudo moito. Eu sempre intento ir, hoi non moi de indiana. Elegante, pero non tal, porque se vamos a recibilos, como vamos nosotros vestidos de indianos? Ainda non chegou a moda desa aquí. Entón aí eu sempre teño unha tal. Entón, o ano pasado, por exemplo, iba de verde e negro, que chamaba un pouco a atención aí no medio da xente, pero é que me parecía que nosotros debíamos ir, pois como, a mí encantaría ir con vestido de Doña Corona, non? Así dese estilo, pero non me deu tanto a vida para prepararme tanto. Danos unhos consellos para ir vestidos, porque vemos que ahora hai diferencia entre indianas, cubanas, mexicanas... Bueno, creo que hai cabida a todos os estilos, O que a mí non me gusta é que haxe bicencas. Quero dicir, se vas de indiana, se vas de colores claros e demais, as indianas non van de tirantes. Ainda que nos pegue máis co tempo, e iso que hoxe está un pouco fresquillo, pois van de manga larga, ou, bueno, mangas de encaixe e demais. Entón, bueno, por aí vamos. A xente tense que animar a desempolvar os baúles, non? Sí. Eu, mira, eu desenvolvei nunha boda, remastericei un pouco, xa hai anos, bueno, triunfo bastante, un fixino con unhas cortinas, do salón, que tamén dan un juego para esas cousas. Esta festa invita a creatividade tamén. Sí, tamén. Bueno, e para rematar, Begoña, como ribadense, que momento destacarías? Cal é o teu favorito?
da festa? Non sei, a min gustame moito andar pola calle que a xente disfrute en general, non? Entonces, bueno, que a xente este unida aí tomando uns viños, oindo música, hai espacio para todo. E despois, bueno, personalmente, supoño que como escolarista e demais gustame moito das habaneras, porque sempre acabas cantando e, bueno, ese tipo de música gustame para escoitar, tal, e, aunque eu vou a concertos da coral habitualmente, pois os concertos de habaneras tamén me gustan moito. Vale, para rematar, si queres lanzar un mensaxe como Concelleira de Cultura. Bueno, pois como Concelleira de Cultura falaba un momento con Celia que a cultura ás veces se valora pouco, pero eu creo que nosotros vivimos dentro da cultura, así que temos que animarnos a participar tanto do Ribadeo Indiano como participar das actividades culturais que se fan día a día, que ás veces hai unha obra de teatro, hai un concerto, non sei que dices, Dios, que pouca xente veu, ou tal. Bueno, non sei, eu animaría a xente a sair da casa e a disfrutar das cousas que ofrece Ribadeo, que son moitas, a verdade que Ribadeo é un sitio que ten moita actividade, ás veces ainda parece que nos contraprogramamos, eu sempre digo, que vos contraprogramais. Non é exactamente, pero que hai moitas asociacións, gracias a Dios, que fan cousas, e ás veces pegan unha con outra, e dices, vaya, pois agora que xuntáronse dúas no mesmo día, bueno, hai xente para todo, que nos dá tempo a ir a todo. Moi ben, pois moitísimas gracias, Begoña, por dedicarnos o teu tempo. A vosotros. E hasta a próxima. Encantada.